Bueno, xa falamos un pouco do que foi o principio do ciber, os porqués e como surgiu. Falamos tamén da parte media de todas as aventuras que hubo dentro do ciber, todas as Aventuras. anécdotas, aventuras, É a palabra, sí. todas as anécdotas que hubo. Ahora contame un pouco como foi o final, como chegou o final a época do ciber. A época do final, bueno, a ver, creo que comentaba antes, ¿no? O tema de que os tenjosios normalmente pues, van ao tacho porque deixan de ser rentables. Unha das cousas que comentaba tamén Chipi no outro vídeo era o de que había uns ordenadores que efectivamente tiñan unha tarjeta un poquinho mellor que a outra, ¿no? Cando abrimos o ciber, tiñamos 10 ordenadores, todos tiñan a mesma tarjeta gráfica, eran exactamente iguales, pero os 2 meses de abrir o ciber puxamos os dous ordenadores a maiores e eses eran exactamente iguales ca diferencia de que tiñan unha tarjeta gráfica mellor. Ao principio non me importaba demasiado, pero cando fui avanzando o tempo, eses xogos podían mover os xogos que os outros tiñan mellor e aparte podían ter algúns xogos mellores, sabes? Entonces, o non poder traer para todos os ordenadores os últimos xogos foi unha das cousas que acabou pois matando entre comillas o ciber porque había xente que esperaba, por exemplo, para si non está disponible este, pois espérome, sabes? Porque había xogos que non podías ter no resto de ordenadores. Tiñas, por exemplo, o GTA Vice City, tiñas o Command Conquer Generals, sabes? Eses basicamente estaban ao final en 3 ordenadores, que ao final había outro máis que tiña tamén unha gráfica un pouco mellor, pois que se jodera, tuvemos que cambiar. Non era posible ampliar todos os ordenadores porque non daba xa pasta. Entón, ao final estábamos basicamente abrindo o ciber para cubrir os gastos. Foi o que detonou o final do ciber, realmente. Sí, bueno, se non funciona económicamente. Sí, eso, e despois hai outra cousa máis. Quer dicir, ti na casa non podías xogar, non podías ter os xogos en rede como hai hoxe en día. A xente daquela, pois, tiña un modem ou tiña os ADSLs máis básicos, sí, podía xogar un pouco, pero non podía xogar como podía xogar no ciber. Pero o rollo de que a xente xa tuvera os ordenadores na casa, supoñía que a xente non viña a chatear o ciber. Sí. Despois, eso, foi a explosión de cando hubo xogos online. Rollo do StarCraft 2, por exemplo, que ven un pouco despois, pero a xente xa podía xogar por Battle.net e podía facer estas cousas. Entonces, Sí, bueno, que se mezclaron a falta de actualización, de facer un desembolso propio tamén da época, porque se evolucionaba cada ano e igual tiñas que invertir pasta e mellorar os ordenadores. Claro. Ti hoxe en día podes xogar a un xogo da hora con unha gráfica de fai 6 anos, baixas os detalles un pouco, pero xogas ben, sabes? Daquela non. Daquela, eso, o avance da tecnología era brutísimo. Tiñas unha gráfica de 4 anos e pico e xa non podías poñer os últimos xogos. Nin sequera o mínimo, non era xogable, sabes? Eso cambiou moitísimo ahora. Había outra cosa que me... pero fuíseme olla. En calquera caso, estaba cantado, porque era como un círculo vicioso. Se non podes ter os últimos xogos, a xente non che ven ao ciber a gastar, se a xente non che ven a gastar, non tes cartas para ampliar os ordenadores, co cal non podes poñer os últimos xogos. O sea que ao final... E máis o que tens que ganar no negocio, telo que invertir en actualizar o negocio para poder seguir mantendo, que en definitiva os ciber foron caendo. Xa a mesma época houve unha serie de factores que fixo que foran para baixo. Claro, se fora Muxía, por exemplo, un sitio máis grande, que tuveran máis variedade de xente que che pudera vir, probablemente poderíamoslo ter mantido durante máis tempo. Pero igualmente... No, estaban en decline. Sí. O que sí que, por exemplo, os cibers que se mantuveron despois, por exemplo, o DC, onde estuve traballando, o Ícaro, o José, aí sí que eso botou tamén 3 anos e pico, 4, non sei canto botou exactamente, pero botou tal, e eso abrindo en 2005, sabes? Ainda botou unha temporada máis, xa te dixo, mínimo creo que botou 3 anos, igual me estou equivocando, eu só estuve ali 6 meses, non? Pero despois os cibers que sí que se mantuveron bastante tempo, e aínda creo que hai algún así, son cibers que hai en ciudad, pero que viven da población inmigrante. Sí, para chatear no país, son xente que non ten... Claro, sí. están indo a menos tamén porque agora todo o mundo ten un smartphone, todo o mundo pode xa mandarlle WhatsApp, xa mandarlle un audio e tal, pero daquela, estamos falando, por exemplo, en 2006, que é cando me metín a traballar no ciber aquí en Coruña, sí, había xente, había clientes
locales, ¿no? De aquí, pero a maioría da xente que viña por ali era por población estranxeira. Por qué? Porque daquela pues, era xente que estaba forrando para mandarlle remesas ao seu país, Sí, sí. e viñan ali porque lle salía, non lle compensaba comprar un ordenador, viñan ali, falaban por acá, tiñamos tamén un rollo de como lle chaman, de telefonía, sabes, de un locutorio. Basicamente, aínda quedan hoxe, sobre todo neste barrio onde vivo eu, que hai moitísima población estranxeira, aínda hai, pero están regentados por estranxeiros. Sí, para a comunicación así xa non é o tema de ir a xogar ni nada deso, eso perdiuse bastante. Sí, no, eso está, os xogos en rede local están morto, basicamente. Sí, porque actualmente tes na túa casa un ciber, conéctaste Sí. online Pero- con quen queiras. Sí, aparte as líneas que hai hoxe en día non teñen comparación. Por exemplo, cando abrimos o ciber, tiñamos unha línea RDSI, que poucos acordarán que é unha línea RDSI, sabes? Que era Red Digital de Servicios Integrados, sabes? En plan, hostia, pero é digital, non? En vez de ter unha línea analógica como tiñas pos modems de casa, tiñas unha línea RDSI, que era o que tiñan as empresas, sabes? Pero non, mierda, o sea, estamos falando de 64 kilobits, que podías ter unha RDSI de doble enlace, non sei como se chamaba, pero que de 128, pero eso costaba unha pasta que flipas. E claro, eu hoxe en día, por exemplo, aquí na miña casa teño contratado, ou co meu proveedor de internet, teño contratado 300 megabits, vale? Con 300 megabits descargo, en plan, se estou, imagínate, instalando un xogo en Steam, descargo, ese xogo está me baixando a 36, 37 megabytes por segundo, unha cosa así, cando estou saturando os 300 megabits. Mais ou menos. Ca línea RDSI no ciber descargábamos alrededor de 20, 21, 22... Perdón, cando dixen aquí 37 megabits, non, 37 megabytes por segundo, moi distinto. Cando descargaba no ciber calquera cousa, si saturaba a línea de 64 megabytes, descargaba en plan de 20, 21, 22 megabytes por hora. Xa. Non había maneira de competir. Daquela era imposible pensar en vídeo en internet, non era viable, sabes? O sea, habíaos, pero eran vídeos con cuadradiños así pequerrechos que non vías nada, sabes? O sea, era un desastre. Pero bueno, ao final, cando puxamos a línea de ADSL, bueno, pues eso cambiou, é o que comentaba antes, non? A ver, os ciber pues, tiñan un tempo no que iban a morrer sí ou sí. Sí, no. Era inevitable. O concepto ese de ciber que tiñamos daquela, onde vai xa que non existe. Ti despois do ciber de Muxía, fostes ciber de C, despois terminastes en Coruña, non? Sí. Traballando. E ese foi o final de Rubén do Ciber. Pero ainda así, creo que si tes fillos, non sei si tes pensado, pero Non si teño intención ninguna, lo siento mamá, pero... si tes descendencia van a ser os fillos de Rubén do Ciber, e si tes netos van a ser... Sí, hai toda unha generación en Muxía que me conoce como Rubén do Ciber. Sí, Rubén, que Rubén? Rubén do Ciber. Sabes? Porque antes era, pues, Rubén o Tolo era, Rubén o Pirómano, ou pues, Rubén o de Mari Carmen do Centro de Salud, sabes? Sí. Cosas así, sabes? Pero, sí, ahora son Rubén do Ciber e quedarán para toda a vida, supoño. Sí, foi un momento que marcou unha generación. Eu sempre en todas as festas, si estou con algún de vos, algún dos participantes que mencionaste, sempre recordades algunha anécdota desa época. Eu estuve un pouco metido, fun un par de veces polo ciber, pero o que ven sendo no ambiente ese movíame moi pouco. Non estabas no core. Non estaba no core, era bastante pequeno, pero ainda así conozco un montón de historias e de anécdotas que se contaron desa época. Ainda hoxe hai frases que se siguen usando desde aquela época, Sí. o sea, o rollo de "esto a los orcos les duele", sabes? O de "como rola tu carito", cosas así, eso quedou, sabes? A mí nunca me verá xogar esa mierda de xogo, quedou, sabes? son detalles e son cousas que te fan recordar, sobre todo a mí gustoume moitísimo ver o vídeo de Chippy, porque sí que sabía que foi unha época boa, pero non me daba eu conta de que o recordaban con tanto cariño esa época. Foi moi bonito de... Hai un comentario de Anxo Carrera nese vídeo que di xogando a malas pécoras reload, Malas lenguas. Malas lenguas. Sombra, mata o camper, e cousas así, que son frases que... Eso debió ser xogando o Counter-Strike, non foi xogando nese... Creo que mezclou dúas cousas aí, Anxo, pero eso seguro que foi xogando Counter-Strike,
tendo pois, mapas estilo RATS, sabes? Que era basicamente como unha cosiña, e ti eras diminuto, tamaño unha rata, sí. e había, pois eso, que desde a encimera atacabas o que estaba na cosiña, sabes? O que sei, unha cosa así. Pero sí, mezcláronse varias cousas. Despois, detalles. Outra anécdota é por que o nombre de Malas Lenguas do mapa. Por que o nombre de Malas Lenguas? Os do círculo máis cercano do ciber saben, non? Pero era porque había unha clienta que viña polo ciber, por algún motivo tiña a costumbre de saludarme dándome un pico, non sei que. Non sei, parecíame raro, pero nunca cheguei a cuestionar o porqué, sabes? Daquela non, agora miro con retrospectiva e digo que está. Era un bico na mejilla. Non, un pico, sabes? Viñame a saludarme e daban un pico aquí e dixo, vale, ti queires? Non estaba mal, rapaza, sabes? Bueno, eso é outra historia, non nos vamos a meter esa si queres contámosla. No, pero o rollo foi que despois a xente empezou a decir que nos viran enrollándonos non sei onde. As malas lenguas. E daí as malas lenguas. As malas lenguas. Daí o nombre do mapa. Houve máis, o de Juevator, por exemplo, dun riator no que fixen porque a forma que me quedou parecía unha colloada, sabes? O mapa, quedaron así nombres, tal, non sei, nunca fui moi creativo para os nombres, era o que me viñera en cada momento a cabeza, sabes? Estaba guai.